A decisión de Leite Pascual de pechar a súa factoría de Outeiro de Rei caeu como un sarro de auga fría entre os produtores da zona, cansos xa de recibir malas novas, pero tamén abraiados polo panorama que se abre ca desaparición do país da factoría máis importante e de máis renome. Pascual recollía en Galicia 140 millóns de litros anuais, a razón de 380.000 litros diarios a un total de 332 gandeiros hoxe en día, e a máis de 500 non hai máis dun ano. As zonas de Melide e Arzúa foron sin dúbida as máis damnificadas por esta decisión, xa que unha manchea de produtores producían leite para Pascual a traveso das diversas cooperativas, casi que a mitade da leite que se transformaba en Outeiro de Rei. Con todo, esta noticia do peche total non colleu por sorpresa a ninguén, xa que hai máis dun mes deixaran de recollerse 25.000 litros a cooperativa arzuana, 65.000 litros a Tierra Llana e 75.000 litros os gandeiros de Melide. Hai 15 días fixo a mesma operación con 50 gandeiros de toda Galicia, os que finalmente pasaron a ser abastecedores de leite río.